se hai algunha pregunta que facerlle o conferenciante, pois é o momento agora. A ver, vai... Eu querería preguntar justamente por este fío didáctico, este lanzamento de Luba cara ao ensino, non? Por un lado, que modelo de introducción proporías desde a túa experiencia? Como crees que estamos de materiais para facelo ou de recursos tamén humanos? E o fío diso iría tamén ás facultades de formación do profesorado que tamén mencionaches, non? Que habería que implementar ou que novamente, que posibilidades ves de cambios? Porque eu agora estaba pensando como, persoa que traballo na formación de profesorado, non? Dicía, realmente, desde o que máis coñezo que é a didáctica das linguas e as literaturas, posiblemente non se toca moito. Desde música farase. E agora, ademais, que justamente estamos nun proceso de cambio, das normas ECI que van regular a formación dos mestres e mestras no conxunto do Estado, e que o mellor ata tampouco son moi beneficiosas de cara xa mesmo a perspectiva máis galega. Pero, como verías, non? Que crees que se podería facer? Publicadas, o material publicado está, porque falamos deso antes. Eu levo toda a miña vida publicando libros para a escola e todos van precisamente de música. Eu creo que temos no cancioneiro tradicional un material inmellorable para introducir a música na escola. Pero é que, ademais, xa non digamos os decretos correspondentes de educación primaria ou secundaria de Galicia que o din claramente. Tamén o digo dos conservatorios e das escolas de formación. O decreto de 2007 que establece o currículo das ensinanzas profesionais de réxime especial de música nos obxectivos xerais dispón que se deberá fomentar a utilización do patrimonio musical galego. Pero ti que estar nunha escola, pois eso eu recordo o negativo que era hai anos, hoxe estamos moito mellor. Recordo, sin máis, que no ano 90 aínda non había un libro de música para as escolas. E por iso daquela a miña urxencia de sacar Vente Vindo, a Rolín, cantos de verse tradicionais. E claro, hai moita xente que o segue, que sí, que lle valeu. Pero estamos no mesmo problema que a lingua galega, non? É o mesmo problema. Mirade, lin antes a reflexión que fai neses cadernos de melodías de Galicia Groba, era director, un conservatorio. Non se comprende como un conservatorio en Galicia prescinde moito profesorado da música de Galicia. Mesmo a descoñecen. Digo porque, no Conservatorio da Coruña chamaronme reiteradamente últimamente e hai un grupo de profesores que están concienciados, pero xa non é a concienciación, é a obriga que teñen de introducir o 50% das melodías de Galicia de autores ou non autores da tradicional, é que non se fai. E iso, pois, claro, hai no que ver de alguna maneira. Eu, por eso, incluín para facer unha intervención primeiro, mirar como están os cancioneiros, revisalos, facer un cancioneiro que seguramente Antón di xa fixemos tanto que non sei o que hai que facer, pero vostede que é máis nova, hai que poñer a xente a traballar, e además as experiencias son moi bonitas. Traballar cos cancioneiros, facer un cancioneiro único con todas as melodías e rexeitar as que xa están publicadas. Pois, aparte de ser un redescubrimento de autores que ni se coñecían, pois, danos a pauta para
traballar máis seriamente, ter un cancioneiro único, porque senón eu collo o cancioneiro de San Pedro, outro collo outro, e cal é mellor? Non é mellor ningún, son todos vos, pero o malo é que nos metan neste berenxenal. Facer un canción único musicalmente e facer un canción non só da música, das melodías, senón tamén das letras. Un pouquiño falouse pola mañá e deixouse aí no alto, non hai, é urxente, e Antón teme falado desto, a veces Antón é o home que dinamiza por detrás e di hai que facer isto, e gracias a él fixeronse moitas cousas, e unha delas é facer o cancioneiro, desbotar eses castelanismos que non teñen xustificación, poden ter, pero non teñen na maioría dos casos, e sen embargo repítense. Sabemos cales son os fenómenos de reiteración de coplas mitad lingua galega, mitad castelán, sabemos moitos dinamismos, pero vayamos á orixe. Hai material infantil tradicional moi importante. Moi importante. Eu, en o último cancioneiro que saquei, o Benvin Biribín, os animais do contorno e todas as melodías básicas que se ensinaban aos nenos antes de que eles falaran, porque se lles cantaban. E cando xa falaban, xa levaban incorporado precisamente este material imprescindible e fermoso. É o que de feito, vincula dunha maneira especial a nai que canta, ou a avoa que canta, ou o avó que canta, porque está transmitindo algo máis que unha rima, está transmitindo moitas cousas. Non sei se era isto que querías. Bueno, eu quería, falabas agora un pouquinho, Manuel, de facer un cancioneiro único, non? Iso, aparte de ser unha, digamos, algo moi prolixo, coido que moi difícil de facer, e que levará moitísimo estudo, ten moitas dificultades, non? Falabas tamén de... porque digo moitas dificultades porque hai moitos cancioneiros, non? De alguma maneira, o que coido eu, na miña forma de pensar, que había que eliminar aqueles que xa falan, pois fundamentándose en outros cancioneiros anteriores, ou que están copiando, e que non deron, como ti antes decías, non deron cales eran as fontes nas que eles habían escrito iso, non? Entón, eu iso vixo realmente prolixo. A parte que no cancioneiro, según a procedencia xeográfica, quero dicir, pois é moi variado. Entón, unificar todo nun vixo realmente difícil. Como tamén vixo complicado, que ao mellor, baixo o punto de vista, ao mellor non moi axeitado, é suprimir pois expresións... Non é difícil, coas técnicas actuais, non é difícil fazer un cancioneiro único. Eu repetiría o de Dorotea, fixeron un traballo moi loable, pero nós que advertimos agora uns erros que hai que corrixir, informáticamente é moi factible escribir as melodías e encontrar as coincidencias. Eso non as melodías. Eso vexo ben, pero... Ademais, temos a ventaxa de que os cancioneiros anteriores ao cancioneiro popular galego de Antón e Dorotea, pois xogan cos mesmos conceptos, que é un alalá, aínda que non o definan ben, pero xogan co mesmo concepto, cantinelas, que son como alalás, cantos de labor, pandeiradas, xotas, muñeiras, romances, en fin, son melodías que a veces se trasvasan, pero hoxe con programa informático sinxelo escribimos as melodías e sabíamos cales se repiten, así como nos, vamos a ver, no cancioneiro de Luis Espinosa que editei o ano pasado,
fíxose precisamente buscando a orixe de cada melodía e a orixe de cada letra, porque tamén teñen colectores as letras, e a veces, se collemos o cancioneiro actual, estamos repetindo reiteradamente, con certas variacións, tal, pero unhas que poden ter sentido e outras non. Entón, é moi doado de facer. Blanco xa nos axuda coa súa tese sobre a poesía popular, en tanto que nos dá as frases de iniciais. Un programa do ILGA, o TILGA, axúdanos a buscar unha cantiga estea donde estea. Que problema hai? Faise un cancioneiro e loamos a todos os que fixeron o esforzo de facer un cancioneiro, pero eliminamos esas duplicidades que non teñen sentido, ou que se copie deste daquel, deste, daqui para colá, etc. É moi fácil. O que ten que haber é que unha alumna da profesora que estemos aquí diante, académica, pois se poña no seu ese traballo por monteira e que o faga. Entón, nos xa andivemos moito. E seguiremos traballando hasta que poidamos, pero é factible facelo. Bueno, é fácil. Bueno, realmente vai ser moi difícil, non? Non. Pero sobre todo, bueno, dilo dis, ti és un especialista, non? Evidentemente. Pero, bueno, eu vexo realmente complicado. Pero, bueno, para iso aí estades os musicólogos, os especialistas para poder facelo. O que si vexo ben, o eliminar as duplicidades, iso que falabas de que algúns autores de cancioneiros pois están se pasando ou baseando no que dicían outros anteriores, iso sí, evidentemente. Logo hai outra cousa que tamén eu non vexo tampouco ben, desde o meu punto de vista, é o feito de se hai unha serie de expresións que son en castelán, porque eliminalas. Porque se cantaba así, se a xente o faz desa maneira, por que vas a eliminalo? Depende. Non vexo por que motivo. Depende, non, sí. Porque poñero exactamente en galego, cando mellor ten unha expresión mellor un poquinho diferente, ou, bueno, pois é a maneira de cantalo. Manel é un bo bailador, foi presidente, me parece, da Turuxo, non? É un home preocupado, pero neste caso, pois, bueno, eu diría, Manuel, hai castelanismos que poden ter unha xustificación, outros que son copia, ou simplemente que o informante che diga eu tamén sei castelán, non fun á escola pero sei castelán, e lanceche en galego, que a traducen e o día seguinte dinche en galego. Se a copla matriz, que sacas sempre existe, a copla matriz está en galego, as outras están en castelán en algunhas frases porque lles dá a gaña, porque o autor non o quixo. Ou seja, nós temos que empoderar que fixeron un traballo magnífico e así chegou a nós o cancioneiro de todas as informantes e todos os colectores. Pero non todo o que está escrito é palabra de rei, é palabra invariable. Non. Exixe unha revisión con criterios ben pensados. Hai castelanismos, en moitos grupos folclóricos, ti sábelo, porque procedes dun, non, é que este recolleuse así, e eu digo así tamén. Iso non é criterio ningún, porque hai que ver como foi, eso é como se eu collo unha informante, tive unha informante que de vez en cando me cantaba cousas portuguesas, e eu dicía, pero que é isto? E entón un día dixelle, Esperanza, ti porque sabes cancións portuguesas? E Esperanza botouse a rir. Cando xa marchábamos, díxeme, Lito, ven aquí. Lito é como me coñecen a mí no meu pobo. Ven aquí. E dice, o meu pai era portugués. Entón, claro, o seu pai era portugués. Claro, non lle preguntei a ela, porque naquele momento para min era embarazoso, pero preguntei ao seu irmão, o gordo de Cardeiro, e dice, oi, Esperanza é filla dun portugués. Si, era un maderista que viña por aquí. E esa, moitas cancións, porque traía o acordeón e todos os anos facía unha festa. Pasaba a ver a rapaza e tocaba as cancións portuguesas. Eran as que lle gustaba cantar a Esperanza. Pero tamén sabía o galego. Sí, pero a veces a orixe... Ahora, esa mistura que lle das palabra que non se pode variar, ou
Diz cuidado contaminacións, cuidado melodías, cuidado letras. Cuidado, un paréntesis, é o que ten que facer o bo colector, o bo chega, pero hai que mirar o material, non todo o material. Falareino contigo máis en detalle. Quero dicir que falabas da orixe, non? Pero a mellor a orixe en dúas coplas, e remito o que falabas antes dos primeiros autores de cancioneiros, non? Que recollían precisamente tamén frases que están en castelán. Entonces, bueno, hai que ver o contexto, e aquí parece que o que queremos é traducir o galego. E falaremos eso... Hai que conservar a raíz, o orixe, non? Falaremos isto, Manel, falaremos ti e máis eu, que ten moito que falar este tema. Hola, mira, xa que remataches coa alalá de Muxía, ti sabes realmente quen recolleu este alalá? Sabemos que Anta foi o que, bueno, interpretou, no, na coral e todo eso, non? Despois estuvo Tornera en Muxía, me parece que foi no ano 33 ou 34, anduvo por aquí, estuvo na festa da barca, escoitou os alalás, fala moi ben, e comenta dun alalá que era moi antigua, non sei se se refere a esta alalá de Muxía. Ti tens algunha información deso? Estou traballando con ese home que hai que recuperar, porque me parece que foi o cancioneiro da Costa da Morte, ten unha débeda con Saturnino Cuiñas como informante e con Anta Seoane como colector, como transcritor dun material que ademais é un pouco material tabernario, as foliadas. Este alalá, polo que poden ver, esta letra que cantei recolleu na Anta. A melodía parece que a recolleu un amigo del, Fernández Amor, que estivo na coral antes de Anta, e despois foi para Ribadavia, para a banda ou algo así. Moi querido de... Están aí nos límites porque moitas cousas as collían os dous. Entón, hai outra letra que sí que é de Anta sin ninguna, porque o pon na estampa das Peixeiras e da estampa primeira que Rúa da Camariñana. Pasei por Camariñas. Esa recolleuna el. Eu creo que é a canción máis afortunada case do cancioneiro, porque non trouxen aquí documentación, pero aparte de estar nos concertos mundiais da Orquesta Sinfónica de Londres, con Julie, non me acordo como se apelidaba, pero é que ten 1000 versións en Galicia, e ainda máis, que ten un pouco de xustaposición dunha melodía que na montaña chamamos Foliada da Coruña, que é a Parta Loureiro Verde. Na zona de Ourense, se queres boi morto por facerme centro da miña terra ou Melide hasta a Coruña, a Foliada da Coruña é a Parta Loureiro Verde deixa clarear a lúa. Eu pasei por Camariñas, pasei cantando. É a mesma melodía, é simplemente que aló chamámoslle Foliada da Coruña porque ten o retrouso que di vivir na Coruña, que bonito é andar de parranda e dormir de pé. A veces as corais, nese exercicio de hoxe canto aquí, mañá colá, hasta teñen outra Foliada da Coruña. Eu pasei por Camariñas, colle a partitura primeira, tamén a recolle Dorote Schubart, Antón. En principio é unha melodía afortunada, pero que vai con Camariñas a costa
e os do centro de Galicia temos que esquecer xa da foliada da Coruña, porque xa se fixo desa maneira. A veces ese é un tema moi importante, que é o tratamento da música popular. Se realmente, porque despois non che din, por que puxeches isto aquí? É de onde o colliches? É por qué? Aí están os líos. Bueno, volvendo á pregunta, a veces é difícil aínda hoxe, eu que estou traballando con material de primeira mão, saber un autor concreto, pero parece ser que Fernández Amor e Anta iban bastante unidos, e entre os dous anda a cuestión. Bueno, non sei se eu creo que é hora, non? Non. Temos aínda sitio para outra pregunta logo, veña. Ou comentario, non é necesario que sexa pregunta. Exactamente. Dime. Eu que son e comparto as preocupacións en canto a citar as fontes e no noso contexto especialmente, pero igual históricamente, e agora pensando tamén que igual citaches autores que publicaron cancioneiros e tamén orquestas ou intérpretes de música actual, igual quería darlle o beneficio da dúda, non sei, exercer como abogado do demo. Si, claro, sempre en todos estes casos, cando non se cita, nalgúns casos non será ocultación, sino máis ben desleixo, o sea, despreocupación, digamos, como ese pensamento que sí que non teñen transmitido persoas, non? Que, bueno, isto é de todos, non? Como isto é en folclore, isto é tradicional, e igual, se fan tabula rasa, é dicir, non se preocupan pola autoría, igual pola propia tampouco, non se preocupan das dos demais, pero, bueno, en todo caso, en canto aos autores que citas, pensas que hai algún que puido obrar máis a propósito, digamos, e outros simplemente ser despreocupados, ou quero dicir que puderon circular, podían mesmo nin saber cal era a orixe, senón recibir unha copia de alguén, utilizala, e eles mesmos igual non coñecer a fonte. Pregunto, ti que coñeces mellor o mundo destes compiladores? En principio, eu a veces teño pensado, eu como fixen isto cando era máis novo. Ao mellor tamén cometín algún erro destes, non? Non sei, pero de utilizar unha melodía tradicional que te das conta 2 anos despois, isto é tradicional. Os que nos creamos, os que nos dedicamos á creación musical, pode pasar, sin mala intención. Home, por exemplo, vamos a ver, collemos as melodías de Castro San Pedro. Hai unha melodía de Montes, outra versión de Pichicato, outra versión de San Pedro. Con cal te quedas? Coa que ten máis antigüidade, e nada máis, porque eles mesmos xogan, este tal, este é a miña versión. Bueno, esta é a túa versión. Ben, con todo o que é e representa, porque os autores dos cancioneiros tradicionais que teñamos ata agora foron os nosos transmisores, foron onde nos recuperamos no seu día, cando nos decían que non se debía cantar, pois gracias a eles cantamos, o sea, recoñecendo o valor que teñen. Pero eso non implica fazer unha cousa ben feita daqui para diante e non xogar con... Incluso podían facerse as variacións, non? Podían facerse as variacións, pero deixando por sentado. O que eu fixen con Luis María ten toda esa intención. Son destes, son do outro. Luis María publica. Outra cousa é se ten permiso para publicar do autor. Se era íntimo amigo de Víctor Saiz, lóxicamente tiña que ter permiso.
El foi quen lle dixo a San Pedro: oi, vai a ver ese frade, dalle unha apertamiña, que é meu amigo, que che vai axudar a transcribir eso, porque ti xa sei que non vas transcribir. Entón, pois, transcribe. Bueno, en fin, que dentro da prudencia, ao mellor foi un pouco didáctico para decir isto é o que hai, pero, bueno, tampouco imos a establecer unha malicia total. En algún sí, é evidente, porque se as cosas... Se vamos a ver. Pois xa escapou ou está ali? Vamos a ver, mira. Ti ademais que és un bo músico. La llama se me cravou e a raíz do teu querer. Mira. Que non me poña como a lalá dun concello de Ourense, porque ademais por encima recolleu a partitura original. A de Adaliz, por exemplo, pois vémosla máis, bueno, é un músico que colle as melodías e xoga con elas. Bueno, non debía decir de onde a colleu, aforrábanos a nos mirar aquí e mirar a colá, non? Pero bueno, ten aí, está un pouco escondida, se o dixera xa estaba. Incenga, manda ya seguramente Pichicato. Seguramente, digo seguramente, porque as de, que non a puxen aquí, a versión de Castro San Pedro, ainda que pon no original Figueira, que procede de Incenga, é que iso é o que lle di na carta Marcial de Valladares a San Pedro cando lle manda: aí che vai todo o que teño, menos os 9 que está publicado na Historia de Galicia. O que fai mal Incenga é que pon que procede dun envío que lle fixeron, ou Castro San Pedro que pon que procede do Cancioneiro de Incenga, e, sin embargo, o mesmo autor que recolleu Valladares, pois dixolle onde estaba, que lle costaba poñer aí que estaba na Historia de Galicia de Murguía, ou tiña aí algunha antipatía. Pois esas son as cuestións que eu, como ando polos cancioneiros mirando cousas, pois vexo que non está ben feito. Non está ben feito, simplemente. A gravidade do asunto, pois, cada un vai na medir da súa maneira. Noraboa porque por a mañá deches unha clase magistral de acentuacións e de por que as barras isto e o outro, que gustaría metela eu hai moitos anos. Eso é. Bueno, eu non sei se queredes saber algo. Bueno, eu quería facer simplemente un interrogante sobre como facer a normalización do cantigueiro tradicional, porque ti estás dicindo hai que escoller a máis antiga, cal das letras é a mellor. Entón ti dis, hai que escoller a máis antiga. A máis antiga supoño que te refires a que foi recollida nas recollidas que temos, a que aparece polo primeiro colector. Pero eso creo que non asegura que sexa realmente máis antiga. Se cadra a versión de Pedrell realmente era máis antiga, pero recolleuse máis tarde. Quero dicir, o que temos constancia é dos textos que foron recollidos pois en circunstancias azarosas, e iso non nos dá a garantía de que sexan realmente máis antigas. Por outro lado, as letras, por exemplo, as que teñen topónimos, non? Sí. As nenas bonitas hainas en Ourense, hainas en Mourente, son de San Vicente. Cales son as nenas bonitas en realidade? Cal é a original?
de onde veñen as nenas bonitas en última instancia. Podemos sabelo. É dicir, e cal vale máis? A cantiga das nenas bonitas de Mourente ou as cantigas de Ourense? As nenas bonitas de Ourense. Quero dicir, como escoller cales son as nenas máis bonitas? As nenas bonitas é fácil escollelas, pero... Non sei, dependerá do gusto, mellor. Quero dicir que creo que unha das esencias que ten a literatura tradicional, a poesía popular, é a variación. Mesmo na música, o se decía Sergio, que non debemos ser absolutamente, non quería dicir a palabra fiéis, pero si aparece unha nota, pois que ao mellor nunha recollida que se faga escravos da partitura, porque se aparece unha nota, ao mellor se lle vas facer unha recollida ao mesmo informante, ou un ano máis tarde pois aparece outra nota, ou ao mellor resulta que non foi tan recollida, ou ao mellor resulta que noutro sitio se di con unha lixeira variación. Entón, como escoller? Cal é a mellor? Se cadra, acabo xa, perdón. Se cadra, a cousa sería facer recollidas de locais, de sitios, e despois sí, podemos facer, como ti fixeches, unha análise xenealóxica das melodías e das letras, e ver de onde ven, cal puido ser a orixe, pero como escoller, exacto, como se fai na crítica textual, non? Pero como escoller a mellor, como decidir de cales son as nenas bonitas, non? É unha pregunta que saio porque me causa unha certa perplexidade. Antón tenme dito algunha vez que eu lle fago así unha pregunta destas e dices, se souber eu, eso xa sabía todo. Eu non fixen o cuestionario de como debía ser. Creo unha cousa é un cancioneiro local onde, lóxicamente, adapta a cuarteta tradicional á localidade. En ese caso, a veces é imposible onde está a orixe, pero eu creo que na maioría das cantigas si se sabe cal é primeiro. Hai outras que non se vai saber, pero tamén está o relato que nos fai o colector. Se Rosalía documentou, poñemos por caso, xa se sabe que existía naquele momento. Outros autores a documentaron e son os primeiros. Incluso non teríamos que... Vamos, Rosalía, todos coincidimos en que tiña un cancioneiro, que Alejandra, a súa filla, é unha excelente informante de música tradicional tanto para Feijóo, Perfecto Feijóo, como para San Pedro. Entonces quere dicir que bebía do cancioneiro popular. Eu creo que se pode cometer algunha injustiza, diste, foi primeiro aquela, pero eu creo que sí que se pode facer un cancioneiro con criterios estudiados, que ora eu non os traio aquí estudiados, pero con criterios podese facer un cancioneiro básico moi importante, e as dudosas, pois, ao mellor incluílas tamén, non sei, pero falamos no xantar deste tema. Hai cantigas, por exemplo, para decirlle a todos, eu atopeime en Anta, arrimeime, fume arrimando á casiña do cura e comiño caldo. O cura podía ter caldo, pero o importante era o caldo da criada. O que pasa que na recolleu Saturnino non podía decir eso, porque naquel tempo non lle iban permitir a un cura decir que tiña unha criada coa que comía o caldo os demais. Bastante tiña con que o comera él. Entonces, pois, esa é a cuestión. Os autores que recolleron ao principio, dignos algunha vez, que desbotaron
as pouco estéticas, obscenas, sobre todo, están fora, aparecen agora e parecenos raras. Xa existían, pero non se escribiron. Existían. Moitas das que nos dixo a amiga que pasou pola miña terra de profesora de canto, xa existían, pero non se escribían, porque eran obscenas. E as obscenidades nos autores primeiros, aqueles, pois, non cabían, non tiñan cabida. Eso é. Eu creo que é posible, pero, bueno, tampouco podría ser unha escolleita. En moitas cantigas sábese cal é o patrón e cales son as que se van desenvolvendo despois. Se falamos das cantigas que nos decía pola mañá, ou eu pedinho a unha nena, pois claro, pedinho a unha nena no pasadoiro do Prado, alo no Alto da Eira, unha non rexía o vergallo, outra non rexía a madeira. Dice, cal é a primeira? Pois, eu non sei, pero en tal caso é un cancioneiro específico de esas cantigas concretas. Non sei, Antón deso sabe máis. Sí. Manolo, o millor o que estás propondo, entendo da túa exposición, é como fixar un canon, de letra, de música, xa non digo nada porque non teño nin idea. Pero claro, a mí pareceme que é seguramente moi interesante facer isto, non o poño en dúbida, pero claro, de todas as maneiras hai que facelo desde a conciencia de que estás con unha manifestación que é oral na súa esencia e, por tanto, pertence á súa esencia ser variado. E ser, como decía Xulia pola mañá, de que é un tipo de arte performativa e entón, bueno, cales son as nenas guapas? Se é nun sitio son as de Ourense e se é outro sitio son as de Ourense que dan máis perto. Entón, claro, pero iso forma parte da esencia do fenómeno, que é variable e en si mesmo é que entón, por natureza, forma parte da súa esencia a variación. Por tanto, asumamos que non é posible, en realidade, pretender fixalo e enfocar con unha mentalidade de letra impresa un fenómeno que non é de letra impresa, que é de voz, e que, por tanto, é variable. Entón, pode ser loable, vamos, non discuto, que seguro que está moi ben. E, bueno, a pesar de todo, é interesante por razóns didácticas, por razóns científicas, por razóns históricas, o que sexa, crear un canon, porque eso nos vai permitir ter unha bala de comparación de todas as variacións que aparezan, pois vai permitir depurar moitas cousas, vai nos permitir establecer genealoxías de textos, pero sempre sabendo que ese canon non é a auténtica cantiga, porque iso non existe, eu creo. Hai que asumir que tal cousa non existe, que é unha cousa que está vivindo, bueno, chama Celso Cuña, cando fala de poesía medieval, que ten un pouco este problema, é dicir, fala da movencia do texto. Son textos que se definen polo seu carácter inestable. Como che digo, ou como che decía, eu non teño criterio ese establecido. Creo que hai que facer algo para ter, moitas veces é posible, outras non. Sempre hai posibilidades de aproximarse ao xenuíno, a primeira versión, e as outras poñelas como variantes. Hai moitas fórmulas para facer eso, non? Menéndez Pidal, cando fixo Flor Nueva de romances viejos, realmente o que fai é versións facticias dos romances. É dicir, que é posible, é. É dicir, o romance do Gerineldo que eu lín de rapaz no Flor Nueva de romances de Menéndez Pidal era unha versión facticia, inventada por él. É dicir, combinación de todas as posibles versións, estableceu unha especie de, chamámoslle, como chamas ti, versión canónica. Non é auténtica, non? Bueno, pero é popular, sigue sendo popular. Bueno,
estamos alongando moito. Aquí que creo que é importante, e a partir de agora ainda vai ser máis, porque estamos nunha etapa de florecemento musical de moitas cantareiras, xa tamén homes cantando ben, e temos voces moi boas, e despois estará aquí un de sona actual. Eu onte ainda oín, en vez de namorada é camarada. Claro, son os novos derroteiros que pode levar unha música e unha letra tradicional, pero bueno, son novos pasos, o mellor é interesante aproximarse aos primeiros colectores vos, como fixo Blanco, para localizalos, e que fixo esas letras, e incluso vendo as versións de diferentes autores que aparecen, por exemplo, no libro de Blanco, ti tes un xuízo, aínda que sexa moi persoal, pero esta debe estar ben, está ben escrita, esta ten este erro, isto tal, esta vai. Esta mete aquí un castelanismo que é improcedente porque vese que podía ir o galego. Tamén temos, e vou a ler con moita devoción, se así se pode decir, Blanco, o libro que me traes coas cantigas portuguesas e galegas. Aí tes outro parámetro importante, porque tampouco está tan distante o cancioneiro portugués do galego, máis ben está moi próximo. Entón, pois, a ver, son puntos que habrá que estudiar. Eu, pois, non sei, máis que formular o que si procedía para ter ese corpus, pois pareceme un idóneo. Ora, como facer, hai que facer con moito tato, certamente, tendo claras certas cousas, eso desde logo, non se pode facer a machada, eso desde logo. Bueno, pois... A ver, que ten unha palabra. Unha notiña sobre o que comentábamos aquí antes. Penso que habría que diferenciar entre o que serían recollas distintas e fontes distintas do caso que nos presenta aquí Manolo, onde claramente todo procede dunha fonte, porque son fontes documentais. Non quero dicir que todas copian a primeira, igual algúns copian a unha copia, pero o caso que nos presenta Manolo é claramente reducible a unha primeira fonte, porque as outras non tiveron outra fonte oral, outra fonte viva. Digamos, aí está claro. E do que se falou despois, que comenta tamén Antón de Menéndez Pidal, en canto a música, fíxose tamén en Hungría. Isto é útil, é dicir, non solamente un ou dous compiladores, sino todo o grupo de investigación en música tradicional do que agora é o Instituto de Musicoloxía. Entón, que había un inxente traballo de compilacións de decenas e decenas de variantes para unha melodía, das cales peneiran o que vai ser a versión modelo, que non é a única que se debe transmitir, pero digamos, como todos eses especialistas tamén se ocuparon da pedagogía e da difusión, da divulgación do folclore, pois deron parte do seu traballo en examinar con cuidado e cautelosamente todo o que estamos falando e en dar, digamos, un cancioneiro manexable para as masas e para a educación, peneirado con criterios e falado en reunións onde hai múltiples voces do que vai ser o cancioneiro que queren donar a todos. Era isto que... Sí. Por último, rematamos, diría, a mí temo formulada esta pregunta un profesor de conservatorio precisamente. Dice, eu non coñezo, pero quixera ter un cancioneiro que me servira de guía, porque claro, non todos se van a especificar en coñecementos do cancioneiro tradicional, pero hai moita xente que ten moitas dúbidas nestas cousas, é isto que é isto que non é, sería un cancioneiro orientativo. Non
non habería que desbotar os cancioneiros que se fixeron, senón saber, este é un cancioneiro que compendia. Eu podo che dicir, por exemplo, unha cantiga, e digo che varias, e ti varme decir, no, esa aparece a primeira, no, esa é a que aparece en máis cancioneiros, entonces é a xenuína, é a primeira. É difícil. Moitas gracias por todo.